Sí, pode sair pola Marea Atlántica, señor. Sí, moi boa tarde a todas e a todos. Primeiro de todo, as miñas condolencias e o meu afecto á familia e amigos de Samuel Luiz Muñiz. O que te chaman mentres te matan importa. E o que se di e o que non se di, sobre todo en das institucións e demais altofalantes, tamén. Vivimos nunha cidade que está consternada por un asesinato de odio, un asesinato homófobo, LGTB-fóbico. E é desconcertante que haxa que decir cousas obvias. Como hai que chamarlle a unha jauría humana que perseguiu durante 200 metros ata a morte ao grito de maricón de mierda a un rapaz de 24 anos indefenso? Ademais de chamar as cousas polo seu nome, coido que deberíamos entender que este odio e esta violencia veñen do mesmo sitio de onde ven a violencia machista e decilo, e tamén decilo. Samuel non morreu. A Samuel asesinárono por ser libre, a patadas, fronte ao paseo marítimo da Coruña, insigne símbolo do progreso nesta cidade. O problema é que mentres non haxa contundencia de vida, non haberá progreso no horizonte, senón unha axenda reaccionaria e involucionista contra todo e contra todos. Un populismo do odio que fai do desprezo ao diferente e a diversidade bandeira, xa sexas marica, bollera, negro, moro, trans, racializada, non binaria, con pluma, con pintas, da igual. E ollo, porque Samuel non é un caso illado. O odio que asasinou a Samuel o sábado é cotidiano e está sendo alimentado. O din as estadísticas co aumento dos delitos de odio ante a comunidade LGTBQI. O din as rúas e o din os corpos. É o mesmo odio e a mesma violencia que atacou a unha parella en Monte Alto a semana pasada, que queimou a bandeira na sede de Casco esta mesma semana. E a Coruña, despois do asesinato de Samuel, non é a mesma. Non pode ser a mesma. Non pode ser a mesma cidade. E nós, representantes públicos, tampouco deberíamos. A alguén neste salón de plenos chamaronlle algunha vez maricón? Maricón de mierda, bollera, marimacho, invertida. Alguén neste salón de plenos sentiu medo algunha vez pola súa identidade sexual ou de xénero? Alguén neste salón de plenos utilizou algunha vez a palabra maricón como a insulto ou como a broma? Penso que dende a política temos que acabar ca equidistancia. Hai que nomear as cousas polo seu nome e non mirar para outro lado ante a realidade brutal que temos diante dos ollos. Existe un odio estructural que está atopando refuxio en moitos discursos, pero tamén na tibieza doutros. Sorprende que a carga de presunción este sempre na víctima. Parecía que co feminismo superáramos iso e deixáramos de dubidar do relato da víctima e do seu entorno, pero parece que non. É moi preocupante. A violencia e o odio non comezaron o sábado, pola noite, nin lamentablemente van a terminar mañá. Di a pensadora e teórica literaria india, Gayatri Spivak, que o subalterno fala ao morrer. Igual que George Floyd en Minneapolis, o asesinato brutal fala... Señora Delso, remato agora. Non, sí. escoíteme. Sei que o tema é trascendente, pero teño que lle facer neste momento unha chamada á orde. Estamos a debater unha moción presentada polo BNG que non ten relación coa súa intervención e, polo tanto, eu entendo que o inicio das respectivas intervencións que tiveron hoxe os concelleiros e concelleiras da corporación pois se aproveite para saudar, se aproveite para facer ou utilizar os primeiros 30 segundos da intervención como se fai habitualmente. Saudar, mostrarse a solidariedade coas persoas que se manifestan, etc. Pero o que non podo neste debate é permitir que se utilicen os 3 minutos de intervención que ten para falar da moción do BNG que é sobre o servizo do 010 de outro tema que non está no debate neste pleno, que non se trae en forma de moción e que eu entendo que é un tema sensible, que é importante, que ten moita trascendencia política e social, pero non pode continuar no uso da palabra
para falar dun tema que, reitero, non está no debate da orde do día, sobre todo cando xa leva 30 segundos de máis da súa intervención. Polo tanto, non me gusta ter que chamar a orde, fagolle unha chamada nada máis e lle solicito que remate o seu turno de palabra neste momento. Grazas. Moi ben, rematarei o meu turno de palabra. Non, se acabou o turno de palabra, se acabou. É o Xa, turno para... Señora alcaldesa, eu entendo e respeto moitísimo a chamada a orde, pero creo que a transcendencia do que aconteceu nesta cidade esta semana ten a transcendencia suficiente como para que podamos expresar cada un dos membros desta corporación o que sentimos ao respecto. Entón, evidentemente non, que... señora Delso, non, mire, isto é o pleno da Corporación Municipal da Coruña, isto de verdad non é un lugar onde vir a expresar emocións. Sinto moitísimo, reitero, que entendo a trascendencia do asunto, entendo a conmoción que causou este asunto, e proba delo é toda esta semana os actos multitudinarios que houbo, as manifestacións de repulsa, a condena aos feitos. Eu entendo todo iso, pero reitero, por si non quedou claro, non é un tema que se traia ao debate neste pleno municipal. Non se trouxo en forma de moción, non se trouxo en forma de pregunta, nin de rogo. Estamos nunha moción do BNG sobre o servizo do 010. Eu entendo a relevancia, unha vez máis, do asunto, pero estoulle dicindo que rematou o seu tempo, que rematou o seu turno de palabra. Non imos seguir falando deste asunto. Non, deste tema non. Deixeina falar 3 minutos e 30 segundos porque tiña o seu turno para falar da moción que presenta o BNG. Moitas grazas, señora Delso. Turno para o Partido Popular, señor Coira.